Confinamientos, a mí, en Semana Santa, que me tengo que quedar en casa. Yo me he alquilado una pedazo de cabaña al lado del lago que tiene todo, servicio de lavandería, tiene cine, tiene gimnasio y lo mejor para mí, tiene bar. O sea, y ahora os quiero enseñar la cabaña, que es lo mejor, rollo chill out, con todo el lujo, primeras calidades, ¿eh? Esto, bueno. Y ahora, cuando miro por la ventana, me encuentro este pedazo de lago con el sonido de la naturaleza. Yo no sé cómo estáis pasando el confinamiento, espero que estéis todos bien o que estéis un poquitito mejor que yo. Pois aí a tedes, a Bea, na súa pedazo de cidade de vacacións. Eso sí que é montarse unhas vacacións con estilo. Grazas, Bea, por enseñarnos ese novo mundo que visitaches. Bueno, benvidos outra vez e benvidos a unha nova edición do programa 40. Hoxe imos falar un pouco de música, bastante de música, verdade, e algunha cousinha máis. Entón, sin liarme máis, vamos falar de Mos. Mos é un rapaz que vive en San Valentín, un barrio en Fene, e dende hai bastantes días, sempre puntual, fai unha sesión DJ para todo o vecindario, con uns altavoces na súa ventana coa compañía da súa nai, e sempre mandando moita alegría e moita enerxía a todos os veciños. Mirade o que fai. Os meus días de confinamento estaban a pasar, digamos que bastante ben polo momento, pese a estar separados, bueno, da familia, da moza e dos seres queridos. Está a pasar relativamente ben, debido a que, bueno, teño a sorte de poder teletraballar, e máis polas tardes, dedicarme a unha nova faceta que estaremos, bueno, encantados de explorar, como ha de ser DJ animador. Saliu a miña inquietude de ver como os meus veciños todos os días a partir das 8 facían un aplauso aos nosos sanitarios. Salía eu e, bueno, empecé poñendo uns pousquiños temas, dous, tres temas, os típicos destos días. Cada día salían máis veciños, cada día se sonaban máis. Inventamos un novo personaxe, como alter ego para min, que é DJ Ratibrón. E así iban pasando os días. Eu nunca cheguei a pensar que iban levamos, non sei cantos días levamos, 20 e pico, poñendo música, e que os veciños sigan aí día tras día, R que R, animando cada día máis, ataviándose, disfrazándose, con lucerío, inventándose, bueno, mil historias. A la luz de la luna, besar a mi amor como no lo hice nunca. ¡Fuerte, fuerte! Entonces aquí en San Valentín, no barrio, está se convertir nunha festa que agardemos que pronto fagamos a festa final donde nos vexamos todos e o pasemos xeñal, vale? Pois nada, un saudiño e quedadevos na casa, vale? Veña, chao. Bueno, San Valentín! Gracias! Gracias por un día máis! Gracias! Vémonos mañá! Aguantade forte, San Valentín! Sempre forte! Moitas gracias! Vémonos mañá! Xa queda un día menos! Forza! E seguimos falando de mascotas, porque en teoría son as grandes beneficiadas de todo isto, porque están máis con nós. Pero bueno, neste caso, imos vos enseñar un vídeo que fixeron Lenda e Xela descubríndonos un xogo novo que podemos facer con eles, sobre todo cos cans, que son un poquinho máis comillóns. Poca ansia, hija. ¡Ling, ling! E non paramos de falar de comida. Esta vez, tres rapazas de Coruña
que colleu ese confinamento no seu piso de estudiante, de ali non poideron volver á súa vila de Viveiro, pois non teñen máis que estar de festa no balcón, cos veciños, e aprender novas receitas culinarias. Entonces elas agora fixeron unha especie de resumo rápido dunha boa comida, con postre incluído, que nos queren compartir. Como ben podedes supoñer, nun piso de estudiantes as ganas de cociñar e os coñecementos sobre o tema son bastante escasos. Entonces decidimos aproveitar o confinamento para por fin aprender unhas cuantas recetas. Comezamos polas lentellas, as cuales non sabíamos nin que levaban, polo tanto tiveron que socorrernos os nosos pais por videochamada e ir guiándonos para non liala bastante parda. Seguimos cunha tortilla, que pasou? Bueno, que nos caeu un pouco de ovo, pero diz que é todo cuestión de práctica. Claro, faltábanos o postre. Que íbamos facer? Pois nada, unhas palmeritas, que bueno, xa vos mandaría a receta porque están riquísimas. Bueno, e xa para rematar, un pouco máis de música. Sónamos. Escoitádela, non? Seguro que algo biche desde eses personajes. Bueno, pois, Gabriel Peso, deulle unha volta a ese tema que todos coñecemos, fixo o tema co que nos despedimos hoxe. Como sempre, non deixedes de mandar cousas. Sexa o que sexa, xa sabedes, mandádelos a cuarencuenta@gmail.com ou a calquera das redes de Pixelín Foto, vale? Mensaxe privado por Facebook, mensaxe privado por Instagram, onde máis cómodo vos vaya. E si polo que sexa o correo electrónico dá problemas, mandádeme un privado, falamos e miramos a forma de podernos facer chegar esos vídeos. Nos estamos encantados de recibilos e vos encantados de velos polo que estamos vendo. De verdade, moitas grazas. Así polo menos ímolo levando millor. Todo ben? Esperemos que sí. E a seguir tendo moito ánimo e moita paciencia e moita forza. Deixo vos con Gabriel Peso e a súa versión da canción da morte.